Camiñando, camiñando, os pés vannos levando a Compostela. A praza do Obradoiro impresiona. A catedral érguese no centro maxestuosa. Subimos as escaleiras para cumprir o obxectivo. Pero, por que tantos pés percorren día a día, ano a ano, século a século, o mesmo camiño? Foi a principios do século IX, no ano 813, nun lugar coñecido como Libredón, antigo castro e posterior necrópole sueva. Un ermitán chamado Pelaio observou que na escuridade da noite saía a cotío un resplandor. Ao informar deste feito ao bispo Teodomiro, mandaron escavar no lugar e alí apareceron restos humanos. Como un dos corpos aparecía decapitado, supúxose que era o do apóstolo Santiago. Este achádego interesou moito ao monarca Afonso II o Casto, pois precisaba de algún elemento importante que dese poder ao seu reino asturgalaico, en continuas loitas cos musulmáns que ocupaban gran parte da península ibérica. Rapidamente saíu en peregrinación dende Oviedo xunto con numerosos nobres. Diante do sartego, confirmou a santidade dos restos e mandou construír alí, sobre a antiga necrópole, unha pequena igrexa da que non quedan xa restos. Dende ese momento, espallouse por toda a cristiandade a existencia das reliquias e foise creando a lenda de Santiago de Compostela. A nova espallouse por todas as comunidades cristiáns e comezou a peregrinaxe até a tumba sagrada. Paso a paso, foise facendo camiño. Nos primeiros tempos chegaban de zonas próximas e pouco a pouco de lugares máis lonxanos. O camiño primitivo chamábaselle ao que realizou o rei Afonso II. Iníciase en Oviedo e chega ata Compostela. O máis coñecido é o camiño francés, que se iniciou no século X, ao chegaren as peregrinacións procedentes de toda Europa. Entra na península por Roncesvalles e a Galicia polo Cebreiro. A partir do século XI vai ter moitísima importancia. Ao longo dos séculos van aparecendo novas rotas,
dende todos os puntos, convertendo a Santiago e ao Reino de Galicia nun lugar moi importante en toda Europa. O Camiño do Norte vai pola costa do Cantábrico ata Ribadeo e dende alí baixa polo interior ata Compostela. A Vía da Prata é a que seguen dende o sur da península a través dun camiño que se une posteriormente ao francés. O Camiño de Madrid, que atravesa a Serra de Guadarrama e que se une posteriormente ao Camiño francés. O Camiño portugués, que fai a entrada en Galicia sobre o río Miño por Tui. Dende Inglaterra, Islandia, Dinamarca, Noruega ou Francia, realizábanse algunhas peregrinacións por mar para evitar os conflitos bélicos que había nos diferentes territorios. Chegaban ás rías galegas usando todo tipo de barcos, moitas veces os de mercadorías. Normalmente chegaban aos denominados Portus Magnus Artabrorum, ben á ría de Ferrol ou á Coruña. Ambos os dous camiños tiñan un punto de encontro antes de chegar ao seu destino. Só hai un camiño que non ten como fin Compostela, senón que este é o punto de orixe. Unha vez cumprida a peregrinaxe, hai quen quere rematar a súa rota no fin do mundo, e por iso dirixen os seus pasos a Fisterra. Dende antigo pensábase que as estrelas da Vía Láctea marcaban un camiño que remataba en Fisterra, por onde estaba a tumba do Sol. Centos, miles, millóns de pegadas van quedando no camiño. Camiños que se van facendo ao andar. Cidades que se van erguendo para dar servizo aos camiñantes. Pontes que facilitan o paso sobre os ríos que lles dan de beber. Soportais que covexan da chuvia. Pero sobre todo, levántanse igrexas e catedrais para pregar. Constrúense con diferentes estilos artísticos da época. O románico do Pórtico da Gloria ou da Porta das Praterías. O gótico da Catedral de Oviedo,
a de Burgos ou a de León. Arte que se pode contemplar nos elementos arquitectónicos ao longo do percorrido. Estimulado polos reis e papas da Idade Media que teñen moito interese en contrarrestar o avance musulmán. Un exemplo claro está no Codex Calistinos. Un libro calificado como xoia cultural. Atribúese a súa compilación ao Papa Calixto II. Estivo guardado durante máis de 800 anos na Catedral de Santiago de Compostela, ata que o día 7 de xullo de 2011 desapareceu da caixa de seguridade dun xeito misterioso sin que se forzase a pechadura. Este libro é un manuscrito de 225 follas de pergameo, escrito no século XII. Nel nárranse algúns misterios relacionados co apóstolo Santiago, o traslado dos restos mortais ou os milagres realizados. Tamén fai unha descrición do itinerario que conduce a Compostela a modo de libro de viaxes. A fe cristiá e o interese por visitar as reliquias do apóstolo tan admirado son os motivos principais que moveron e moven a tantas persoas a percorrer o camiño. Pero o que vai empurrar a numerosas peregrinacións é a busca do perdón dos pecados. Coa concesión dende Roma dos anos santos composteláns, sempre que o día 25 de xullo coincida en domingo, se engadía o privilexio da indulxencia plenaria para quen cumprise cos requisitos de visitar a tumba, pregar e recibir a comuñón. Na actualidade son moitos os motivos que moven a miles de camiñantes e moi variado o vestiario. Pero, antigamente, partíase despois dunha cerimonia relixiosa, onde se recibía o báculo e a escarcela, segundo conta o Códice Calistino. O caxato ou báculo era para apoio no camiño e para poder defenderse dos inimigos. A escarcela era un saco de coiro pequeno para levar os cartos. Ademais destes dous elementos, precisábase unha cabaza para levar a auga e repoñer forzas para o camiño. Chapeu con a longa para protexerse do frío e da calor. Unha pequena capa sobre un longo abrigo case ata os pés. Con este vestiario esculpiuse ao santo na catedral. Hai outro elemento importante, a cuncha
concha de vieira. Vémola repuxada na capa, cosida ao chapeo ou pendurada do caxato. Durante un tempo entregábase como acreditación de ter realizado a peregrinaxe. Gardábase como reliquia e incluso enterrábanse a carón dos defuntos. Foi un elemento tan característico que na actualidade é o símbolo de que se está no bo camiño. Polas estradas, vilas ou cidades aparecen as cunchas de vieiras indicando ás persoas peregrinas de que a ruta pola que van é a que leva a Compostela. Hoxe en día faise o camiño en solitario ou en grupo. Non hai temor á adversidade. Pero houbo épocas que facer o camiño era moi perigoso. No século XIV, durante a peste negra, a vía relixiosa converteuse tamén nunha vía de contaxio. Por unha banda, aumentaba o número de persoas interesadas na peregrinaxe para pedirlle axuda ao santo, pero por outra, diminuíu pola rapidez coa que se espallaba a doenza. As persoas do camiño chegaron a ser perseguidas para evitar a súa entrada nas cidades. Outro momento difícil para a peregrinaxe, sobre todo para o camiño inglés, foi cando Lutero criticou as indulxencias e disuadiu aos seus seguidores para que non fixeran a peregrinaxe, negando que ali se encontrase o apóstolo. Realmente son os restos do apóstolo? Hai algunha proba científica? Como se justificou o achado? Moitos séculos despois da decapitación de Santiago, cóntase no Códice Calistino que 2 dos seus discípulos levaron o corpo nunha barca de pedra tripulada por anxos e que de forma milagreira cruzou o Mediterráneo e chegou a Iria Flavia na provincia de Gallaecia. Dende alí foi trasladado nun carro de bois ata o lugar do Liberum Donum, onde foi sepultado. Esta visión, aceptada pola Igrexa Católica, ten algúns detractores. Hai estudos que traballan coa hipótese de que os restos pertencen a Prisciliano, un bispo cristián que no século IV foi decapitado acusado de heresia e de practicar bruxería. Baséanse na documentación que acredita que os seus seguidores trasladaron os seus restos cruzando toda a península. Aínda que non se sabe onde, sospeítase que foi enterrado na necrópole onde hoxe está a catedral. En calquera caso, o camiño séguese a percorrer. E cando se andan os quilómetros derradeiros e se percibe o seu fin, o corazón latexa anceando ver a paisaxe que se divisa
dende o Monte do Gozo. Por fin vese Compostela. Camiñando, camiñando, os pés vannos levando. Remate do camiño. Agárdanos a Compostela. A praza do Obradoiro acóllenos solemne. Atravesamos a porta e atopámonos co pórtico da Gloria. O coro de anciáns recíbenos interpretando o seu concerto pétreo. Os santos roques convídanos a pasar. Pódese gozar coa arte da súa arquitectura ou escultura. Pódese baixar e visitar o sepulcro. Pódese subir e abrazar ao apóstolo. Se é ano santo e non hai presa, incluso se pode entrar pola Porta Santa. Se ademais se chega no día axeitado, pódese ver o ritual do Botazoneiros.
Por motivos de fe, artísticos ou turísticos, o Camiño de Santiago segue percorréndose cada día e a súa importancia foi recoñecida a nivel europeo, concedéndolle o Parlamento Europeo a designación de primeiro itinerario cultural europeo e a nivel mundial coa denominación de ser Patrimonio da Humanidade concedido pola UNESCO. Antes no pasado, agora no presente e no futuro, as pegadas do Camiño de Santiago marcan a nosa historia.